Iniciativa Galega pola Memoria. Punto de encontro das entidades preocupadas pola restauración da nosa memoria histórica, coincidimos en exixir a eliminación da simboloxía franquista, tal como neste momento fixa a legislación vixente no artigo 15 da Lei 52/2007, obrigando as diferentes administracións a retirar as mencións conmemorativas de exaltación da sublevación militar do 18 de xulio de 1936. As 43 entidades adheridas á iniciativa fixamos esta reivindicación no noso manifesto fundacional e reiteradamente insistimos nesta reivindicación na que nestes momentos nos ampara a devandita lei, porque consideramos moi grave a apoloxía e legitimación do golpismo antidemocrático, da violación dos dereitos humanos, da conculcación das libertades e demais valores autoritarios e reaccionarios que representan estas iconas que anacrónicamente pretenden amnistiar algunhas autoridades aplicando a impunidade que lle otorgou aos autores dos crímenes do franquismo a aqueles emblemas que os homenaxean como figuras exemplares. Por iso, amosamos o noso apoio á concentración pola retirada da Cruz dos Caídos do Castro de Vigo, que terá lugar hoxe, mércores 14, ás 20 horas, diante deste aldraxante símbolo. Iniciativa Galega pola Memoria. Vigo ten unha cruz gamada á beira do concello. Desconfiamos do valor da cruz cristiana que algúns oportunistas queren darlle a esta cruz. Os que levantaron este monumento hai 50 anos explicaron con radical claridade o que pretendían simbolizar. Non deixaron nin sombra de dúbida de que saltaban a vitoria pola forza contra os dereitos e as liberdades democráticas, a licencia para a eliminación física do adversario, de que celebraban con este emblema o privilexio, o secuestro de Galicia e a negación da súa identidade nacional, a exclusiva da representación da maioría sen lle recoñecer a maioría o dereito a ser consultado. Chantárona en homenaxe á censura, ao secuestro da información. Unha cruz para ensalzar o terrorismo, entendido como licencia para tirarlle a vida aos homes e mulleres que non pensaran como a eles. E prolongado ese castigo aínda como prerrogativa para condenar aos familiares dos matados ao ostracismo social, á exclusión, o exilio, a marxinación estigmática, de maneira que o castigo non rematase coa vida espiada. Por iso a chamamos Cruz Gamada. As organizacións e as persoas que suscribimos esta convocatoria reclamamos a desaparición deste infame monumento que ofende a cidade á beira do seu máis alto símbolo de goberno democrático, como é o concello. Ao cabo de 4 anos de vigor dunha lei de memoria histórica insuficiente pero imprescindível, non pode haber razóns que impidan a retirada do símbolo fascista. Coa lei na man, o concello ten faculdade soberana para borrar o mausoleo da dictadura. O alcalde, señor Caballero Álvarez, ten a obriga de defender a democracia e non debe demorar máis a atención a esta demanda, expresada repetidamente pola cidadanía. Derrubemos a cruz gamada.